local televisión de Cerceda Que tal saudos moi boas tardes señoras e señores estamos un día máis ca información na radio na televisión de Cerceda Hoxe en concreto luns día 28 do mes de outubro mos a falarlles pois de obras rematadas e outras próximas a facer Hubo recepción de actas o pasado venres ver a outra o mércores, pero hoxeis comentaremos o propio alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez, falándonos desas obras, moitas delas todas importantes para o Concello. Falaremos tamén de un novo obradoiro dual de emprego, Terras de Lengüelle, que fará Cerceda xunto con outros Concellos da comarca. Este venres eh, haberá un magosto veciñal en Meirama, este venres día 1 de novembro. Falaremos do San Martiño en Cerceda e tamén do San Andrés en Meirama e da festa do motor que volve a facerse no campo da feira de Cerceda. O DNI e, se pode renovar a semana que ven en Cerceda Se alguén está interesado, ainda hai prazas libres. E falaremos tamén do servicio de información por WhatsApp que oferta e ofrece agora o Concello de Cerceda. Recordamos que estamos nos últimos días, esta semana remata o plazo para solicitar as axudas de carácter biopsicosocial a menores e tamén está aberto o plazo para as axudas a natalidade. En canto a viaxe a costa do sol que está previsto organizar, o final non se vai a facer porque tampouco houve xente suficiente para poder levarla a cabo. Tamén falaremos dos deportes, saberemos o calendario, o merdito resultados dos nosos equipos desta fin de semana en xeral, con vos resultados, especialmente os máis pequenos que arrancaron esta fin de semana todos con victoria. En canto tempo, as previsións para mañá seguiremos con tempo anticiclónico con máis sol que nubes. Como decíamos ao comenzo dos titulares, o Concello de Cerceda remata estes días melloras en infraestructuras viarias e tamén en espacios públicos, con un investimento de máis de 307.000 euros. O Concello, o Concello así moderniza sendas, camiños e servicios con actuacións que abarcan a todas as parroquias do Concello. O pasado Benres, o alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez, recibiu acta de recepción de obras por parte das empresas axudicatarias e tamén da Diputación, confirmando a finalización total das actuacións desenvolvidas nos últimos meses. Estas melloras se suman a un investimento total de aproximadamente 307.000 euros, como decíamos antes, e resposta ao compromiso do Concello de modernizar as infraestructuras viarias e mellorar os espacios públicos para o benestar dos veciños. A primeira das actuacións, a senda Estación Cerceda Meirama e outros, inclúe a creación e mellora de varias sendas e infraestructuras en distintas parroquias do Concello. Entre as intervencións destacan a senda de Meirama, a senda de Encrobas, dúas pistas no re, de rego asfáltico en Parada e Carracedo, así como a nova senda e rede de pluviais en Sucadío e a mellora na rede de pluviais no Atrio. A segunda obra titulada Acondicionamento de marxes no camiño Laracha, na Silva e outros, centrouse en diversas intervencións, como Acondicionamento do camiño en Fontán, o camiño de Xesteda a Rodís e a creación de un novo aparcamento en Queixas, mellora nas marxes viarias en Figueira e actuacións no campo da feira en na Biblioteca da Silva. Estas obras forman parte do Plan Estratégico de Melloras das Infraestructuras Municipais co objetivo de garantir unha maior seguridade e calidade de vida para os veciños de Cerceda. Con estas actuacións, o Concello de Cerceda continúa ca súa aposta por modernizar os espacios públicos e infraestructuras viarias, beneficiando a todos os veciños e favorecendo o desenvolvemento sostible do Concello. Estas eran palabras que o alcalde de Cerceda pronunciou na conversa que Tivemos con él o pasado venres. Imos a escoitar precisamente o que nos decía sobre estas obras, pero tamén outras que está previsto comenzar xa en breve. O que se estivo facendo son as actas de recepción de distintas obras que é un trámite moi necesario, que é obrigatorio, e que ao final o que ven a confirmar é a pertinencia de todo o feito en base ao proxecto e en base ao que vai subvencionando a Diputación. Foron as atas da recepción que van sobre obras que se executaron en todas as parroquias do Concello, en Crobas Meirama, Cerceda, Queixas, Xesteda e Rodís, e que ademais versan sobre temas moi variables. Por un lado, beira rúas, sendas peonís, cunetas transitables, obras de pobiais, viais e estradas, e tamén haberá, o próximo día 30, outras atas da recepción dun modo moi semellante. É certo que ata agora pois nos estamos satisfeitos do ritmo de investimento e de obras que se ven executando, pero é certo tamén que hai que mirar cara ao futuro, non? En ese sentido, nos valoramos moi positivamente o que se nos trasladou dende a Deputación Provincial da Coruña de que o pós inicial do ano 2025 vais incrementar prácticamente un 70%, dende os 517.000 euros ata os 882.000 euros, o cal nos vai permitir, sen dúbida, continuar incrementando o noso ritmo de obras, que é algo que sabemos que se valora moi favorablemente, pero non que hai que seguir insistindo. Nese sentido, a curto prazo vamos a ter obras esenciais para o Concello en moitos seguidos. Por un lado están as infraestructuras. Neste momento xa está contratada e vais a comenzar en poucos días a senda pionil de Xermar, financiada polo Instituto de Diversificación e Aforro Energético do Goberno de España. E aí, nese sentido, tamén xa temos proxectos para seguir estendendo sendas pionistas, sobre todo para ir traballando cara a ese objetivo que hai a medio e longo prazo de ter interconectada a Silva, Xesteda e Cerceda, esas tres cruces que son fundamentais no noso termo municipal. E dentro do benestar social, dentro do ídolo educativo, a ampliación da Escola Infantil Municipal, que é unha obra que vai rondar os 180.000 euros, para os cales temos unha subvención da Xunta de Galicia de 80.000 euros. Nos estadios do fútbol tamén estamos facendo un traballo importante. Prácticamente vais a contratar xa o campo de fútbol do San Martiño, cunha reforma tremendamente trascendental. Está saindo a contratación o, a obra referida ao campo de fútbol do Rodisa. Posteriormente o compromiso que hai é que poidamos abordar nun proxecto que temos xa e con financiación da Deputación Provincial da Coruña o campo de fútbol artificial do Roxo, o famoso anexo do Roxo, que sen dúbida, hai que decilo, ten moitísima necesidade. Pero hai outras obras tamén que se van a comenzar a contratar a medio prazo e que son dunha grandísima relevancia. Non? Por un lado están as placas fotovoltaicas do parque acuático e por outro lado está tamén a, a conexión do paseo fluvial, o incremento do, do río Cabancos é unha obra pois que por un lado vai a mellorar todo o preexistente, vai a estender o propio paseo fluvial ben financiado tamén polo Instituto de Transición Xusta dependente do Goberno de España e entre ambas, a do Paseo Fluvial e a do Parque Acuático, suman 1.700.000 euros. Para aí, o que é máis importante Tamén é o feito de que estamos traballando nunha revisión de prezos nun proxecto que temos de tobogáns para o propio parque acuático. Non? E estamos convencidos de que se conseguirá financiamento. eu creo que é un incremento das instalacións moi importante e que vai a aportar un salto cualitativo de cara ao futuro. É un proxecto que contemplamos con moitísima ilusión e estamos seguros de que esa ilusión tamén vai ser compartida polas veciñas e polos veciños do noso Concello. E despois unha cuestión importante tamén é a xestión que estamos intentando de vertebrar a través de modelos de xestión financieramente sostibles. Non? Por un lado está o proxecto que se está facendo de cara a unha S, que o que viría a facer pois é un mantemento, é un seguimento da factura eléctrica do Concello por parte dunha empresa privada, nós aportaríamosle un diñeiro anual, pero tamén para poder obter ese aforro, a empresa o que faría é a instalación de todo o alumeado do Concello a LED. Por lo tanto, nós, a medio prazo, teremos todo o alumeado do Concello pasado a tecnoloxía LED, o cal xera un aforro, pero tamén, sen dúbida, mellora a iluminación. En ese modelo, nesa forma de traballar, tamén hai que decir que hoxe estivemos, por exemplo, na acta de recepción do camiño a parada e o ao lado está a nave de obreiros. A nosa pretensión é convertir esa nave de obreiros nun xignasio moi mellorado para o Concello da Cerceda. Faríase tamén a través dun contrato de concesión de obra, onde a tasa a, adquiriría a empresa que se faga a cargo, pero a cambio, lógicamente, tamén faría unha inversión e é certo que o Concello lle aportaría un canon, pero ao final venen a ser ese tipo de colaboracións que fan os proxectos financieramente sostibles, a nós nese sentido temos ese interés de desenvolver un ximnasio no que era a nave dos obreiros e a partir de aí que se desenvolve que a xente o poida aproveitar do mellor modo posible. Sería un contrato de concesión de obras a 10 anos e é un ídolo no que estamos traballando neste momento. Eh? Naquela zona tamén decir que podemos contemplar perfectamente como un centro cívico, por citar un exemplo, igual que outros edificios que iremos acometendo, a propia Casa Consistorial, ten unha necesidade importante dunha obra de pintura e de reforma de cara a imaxe no seu exterior, e tamén nese sentido estamos traballando neste momento en proxectalo, en tratar de executalo a medio prazo, como con esa e con outras moitas, non? Ao final nisto, un tamén busca de algún modo a trascendencia, poder decir que o día de mañá, cando miremos atrás, poidamos presumir pois, de, do moito que se fixo polo noso Concello. Eu trato sempre de que iso seja así, creo que é algo extensible a todo o meu grupo de goberno, e con esa ilusión estamos. Traballando por Cerceda, así continuaremos e con todo o compromiso pola nosa parte. Eran as verbas de Juan Manuel Rodríguez, alcalde de Cerceda, falando de obras que se van a realizar en breve en Cerceda e outras xa rematadas. Seguiremos falando dese tema. Agora nos imos a un novo obradoiro dual de emprego Terras de Lengüelle que está dirixido a persoas desempregadas dos concellos de Trazo, Oroso, Tordolla e Cerceda. Dirixido a maiores de 18 anos que cumpran con requisitos de acceso a isto estar en situación de paro para os certificados nivel 1 a etapa de formación e en alternancia coa práctica profesional, dai que sexa obradoiro dual terá unha duración de nove meses que tamén estará dirixida á aprendizaxe, cualificación e adquisición de experiencia profesional. Dende o inicio da súa participación no Obradoiro Dual de Emprego, o alumnado traballador será contratado pola entidade promotora na modalidade de contrato para a formación en alternancia, polo que percibirá unha retribución equivalente ao 100% do salario mínimo interprofesional, incluída a parte proporcional dunha paga eh, e media extraordinaria. Eh, se realizará este obradoiro, eh, obradoiro en dúas modalidades, actividades auxiliares en conservación e mellora de montes e outra que será actividades auxiliares en viveiros, xardín e centros de xardinería. A solicitude de participación pode realizarse de xeito telemático a través da Oficina de Emprego de Galicia ou presencialmente tamén o poderán facer. Teñen de plazo ata o día 4 de novembro. Si queren ter máis información poden dirixirse ao teléfono do Concello de Cerceda 981 68 50 01, ca oficina de Belén Viqueira. Este ben reis que ven día 1 de novembro, día festivo, se celebra unha, en este caso en Meirama, se vai a celebrar un magosto veciñal. Será o vindeiro día 1 de novembro, donde as asociacións veciñais en Crobas Viva, e a Asociación Veciñal de Meirama organizan o Magosto Veciñal, donde primeramente haberá un roteiro con saída de dende de a Enfesta ás 4 media da tarde con acompañamento e charla de man de José Queijas, representante da Asociación Galega das Castañas e dos Outos. Logo, a partir das 7 da tarde, haberá no área recreativa de Meirama un magosto ca degustación de castañas e amenizado polo grupo da agrupación musical tradicional galega San Martiño de Cerceda e logo para os máis pequenos tamén habrá Samaín con procesión de cabazas todo elo este próximo venres día 1 de novembro Máis actividades a Comisión de Festas da Parroquia de Cerceda anuncia que haberá de novo un ano máis a festa do San Martiño o sábado 9 de novembro. A festa do San Martiño na parroquia de Cerceda o 9 de novembro. Haberá unha misa na honra o San Martiño ás dúas da tarde sesión Bermú e logo tarde con disco móvil Impacto. Ás tres da tarde, un xantar popular e ás nove da noite, verbena con disco móvil impacto. Haberá carpa con calefacción, o precio do xantar será de 28 euros, que incluye empanada, callos, churrasco, postre, bebidas e café. Os tiques xa se poden retirar con calquera dos membros da Comisión de Festas, con Josito, con Ana ou coas novos membros da Comisión de Festa que tamén presentaremos. E lembren que tamén hai un sorteo de rifas de unha compra valorada en 250 euros que tamén se poden retirar xa. En calquera caso, eso será o 9 de novembro, San Martiño en Cerceda. E tamén a Comisión de Festas de Meirama organiza o San Andrés. Un ano máis, xa o retomou o ano pasado, recentemente eh, collida a Comisión de Festas, agora volven este ano a facelo o San Andrés en Meirama o 30 de novembro. Estaremos pendentes tamén do seu cartel. Agora falamos do documento nacional de identidade que se pode renovar en Cerceda. Vai a ser o Vindeiro Luns, día 4, cando se poda renovar o DNI en Cerceda. Un equipo, unha unidade móvil da Policía Nacional virá ese día a desplazarase o Luns, día 4, Luns que ven, día 4, a Cerceda cerceda para realizar o trámite definitivo da renovación do DNI. Se alguén quere Pois pues en este caso, pedir cita ten que facelo na planta baixa do Concello, nas oficinas xerais. Mais citas festivas no Concello, a festa do motor. O sábado, daza 6, desde o vindeiro mes de novembro, se celebra en Cerceda a segunda edición da festa do motor, no campo da feira de Cerceda, baixo unha carpa climatizada. Será xa dende as 10 da mañan, donde axa unha exposición de coches de competición, tamén antiguos, e tamén coches actuais, donde haberá compra e venta, etc. A partir das, da unha do mediodía, xa hai sesión vermú co grupo Ciclón para dar paso a un gran xantar popular con a pulpeira Luis Guerra. O menú é a fartar, con empanada, pulpo e churrasco, acompañado de bebida, poste, chupitos e café. O precio é de 40 euros os adultos e nenos de 6 a 12 anos, 8 euros. É gratuito para os máis pequenos, pero deberán anotarse tamén para calcular o sitio. Os tickets están a venta ata o 13 de novembro na cervecería Atella, na Silva, no Bar JB, en R5 Store ou cos organizadores directamente con Rubén no seu móvil 649-554-532 ou con Gema 629 667 116. Ás cinco e media se celebrará un concurso con premios para o coche máis antigo, para o coche máis baixo e para o que teña mellor sonido de escape. Ás oito da tarde comenzará a verbena co dúo Ciclón e disco móvil impacto co DJ Bermúdez e Toni Seixas. Máis temas. Falamos agora de un servicio de información do Concello. Concello de Cerceda ten xa en funcionamento unha canle de comunicación mediante a aplicación WhatsApp, co objetivo de ofrecer á cidadanía información directa sobre os eventos e noticias de interese e de carácter municipal. Para darse de alta e recibir mensaxes por WhatsApp do Concello, hai que agregar, en este caso, as axendas de WhatsApp o teléfono de contacto do Concello, que en este caso sería o 609 43 10 78 609 43 10 78 será o teléfono que deben agregar as súas axendas de WhatsApp para recibir avisos por parte do Concello. Poden enviar un WhatsApp coa palabra alta e desde ese momento a persoa usuaria dará o seu consentimento para recibir mensaxes informativas do Concello de Cerceda. Se recibirá un mensaxe de benvida confirmando, confirmando o alta no servicio. Para darse de baixa, tan só hai que enviar un texto onde diga baixa e recibirán tamén a información. Se trata dun servicio de comunicación unidireccional polo que as persoas usuarias non poderán enviar mensaxes. A resposta só recibirán, en este caso, avisos a través de WhatsApp. Recordamos tamén que este próximo xoves é o último día para poder solicitar as axudas de atención, a individuais de atención de carácter biopsicosocial a menores. E se trata de unha axuda de un pago único de 300 euros para a atención de menores con trastorno no desenvolvemento que se atopen en situación de risco de padecelos. Para solicitalas poden facelo a través de eh, sede electrónica na web municipal do Concello ou directamente no registro na planta baixa. Se teñen alguna dúbida, poden chamar o 981-68-60-68. Cambiándoos de tema, falamos xes agora da viaxe á Costa do Sol, porque, a, en este caso, a pasada semana remataba o plazo para inscribirse nesta viaxe á Costa do Sol, que o Concello organizada, pero que foi suspendida, porque non hai suficiente xente inscrita, anotada para esta excursión. Xa previamente se, faz, se organizaba unha a Gran Canaria, non foi posible porque non había suficiente demanda e agora habíase acostado Sol, Málaga e os seus arredores tamén queda prazada suspendida porque non houbo xente suficiente. Imos xa agora cos deportes. Pois pues nos deportes estamos a lunes, imos co resultados da fin de semana, moitos deles vos resultados dos nosos equipos. Comenzamos pola segunda categoría Galicia, donde temos na categoría máis alta de fútbol representación. Se trata do queixas que vai pola terceira vitoria, conse... dita, pola cuarta vitoria consecutiva. Culleredo 3, queixas 4, foi o resultado de onte domingo en Celta Río e a cuarta victoria consecutiva, como decíamos, donde na primeira parte o Queixas pois rematou perdendo por dous tantos a un e o, tanto o tanto acadado por Kevin, pois era de resultado dous a un de derrota na primeira metade, pero na segunda parte o Queixas mellorou sensiblemente e foron chegando eh, sucesivamente os tantos do queixas. Primeiro de Minguillas que empataba o encontro no minuto 57 logo Antón adiantaba no 64 o queixas e de algún xeito sentenciaba Kevin de novo co seu segundo tanto no minuto 83 aínda que o Culleredo acababa un tanto final do partido que poñía a incerteza no resultado final tres puntos para o queixas cuarta victoria consecutiva que o afianza na parte alta da clasificación a tos a tan só tres puntos do primeiro clasificado na segunda categoría. Pasamos a terceira Galicia, donde temos tres representantes. O San Martiño vencía claramente o Sobrado. Segunda victoria consecutiva na casa do San Martiño, como local, en este caso venciendo por tres tantos a cero. Nun partido, no que no descanso, xa se chegaba con un gol... A favor, a cargo de Martín do Campo, un a cero no descanso a favor do San Martiño E xa na segunda parte foi Martín Pombo que conseguía de cabeza o segundo tanto E despois o último terceiro de penalti por medio de Alberto Tres puntos para o equipo do San Martiño nesta liga, súa segunda victoria E despois tamén xogaba onte o Atlético Cercedense en Curtis, donde acadaba un empate. Curtis 0, Atlético Cercedense 0, un empate, un reparte de puntos que pudo ser mellor para o Atlético Cercedense de acadar algunha das oportunidades claras que tivo. E por último, o Rodís volvía, ou en este caso vencía, ou por un a 0 a Bellá, a súa primeira victoria da temporada. Rodís 1, Avellá 0. O descanso chegaron con empate a 0 tantos e na segunda metade. O tanto de Dani Arcai supuxo 3 puntos para Rodís, os 3 primeiros puntos que lle dan folgos para seguir nunha boa racha de resultados. Na clasificación o Atlético Cercedense é sexto con 11 puntos, ten un partido menos xa que descansou, o igual que o San Martiño que tamén ten 6 puntos, un partido menos, dúas victorias e o Rodís con esta primeira victoria ascende postos na clasificación. Fútbol juvenil, fútbol base do Atlético Cercedense, en este caso victoria para o Atlético Cercedense na primeira Galicia de Juveniles. Atlético Cercedense 1, Sporting Coruñés cero. Xa no descanso, vencía por un a 0 nos primeiros minutos por parte do Atlético Cercedense que mantiveron ese resultado longo do o partido, o tanto foi en propia porta do Sporting Coruñés. Os cadetes tamén vencían, Bisantoña 0, Atlético Cercedense cadete 2. Xa no descanso, vencían por 0 a 1 e na segunda metade conseguían o segundo tanto. Os dous acadados por Samuel. Os infantís vencían en Santirso, Santirso de 2, Atlético Cercedense 3. No descanso iban empatados a un tanto e na segunda metade conseguía o Atlético Cercedense a victoria. Os tantos os tres conseguidos por Álvaro. Os xa pequenos comenzaban a liga, os alevins o facían fora da casa e o facían con victoria. Avellá 2, Atlético Cercedense Alevín 4. Os benxamins, o equipo A Benxamín, comenzaba fora da casa en Sada, Sada C1 Atlético Cercedense 5, magnífico resultado para o Benxamín A. O Atlético Cercedense B Benxamín descansaba nesta xornada. E os Prebenxamíns que tamén comenzaban a liga o facían con victoria. Atlético Cercedense Prebenxamín 4 Santirso B 0. Por a súa parte o equipo femenino de fútbol 7 empataba en Vilaboa, Olímpico 0 Atlético Cercedense femenino 0, un punto máis para o equipo femenino do Cerceda. Xana no fútbol de veteranos, os maiores na segunda división de veteranos, a Capela 5 de veteranos 3, a pesar de ir vencendo por 0 a 3, incluso 1 a 3 no descanso, o final o Cerceda de veteranos caía derrotado por cinco tantos. Os tantos do Atlético, O mellorito, os tantos do Cercea de Veteranos foron acadados, pois dous por Manuel e outro por Corral. E na segunda B de Veteranos, o San Martiño empataba dous tantos co Cambre. San Martiño dous, Cambre dous. No descanso vencía o San Martiño por un tanto a cero, eh, despois adiantábase por dous a cero e o equipo do Cambre eh, conseguía o empate. Dous tantos do San Martiño de Veteranos acadados por Marco e o Rodís de Veteranos perdía en Perillo, en Montrove. Atlético Perillo 3, Rodís de Veteranos 1. Xa no descanso perdían por tres tantos a cero e o tanto da honra do Rodís foi acadado por Raúl. Xa rematamos co tempo, mañán Galicia quedaremos baixo a influencia anticiclónica con circulación de ventos do nordes. Con esta situación, mañán agardamos bancos de bretemas en zonas do interior que irán dando paso a ceus que alternarán nubes e claros, estando máis despexados no litoral atlántico. En canto ás temperaturas, non terán cambios ou lixeiros ascensos e os ventos sopran do nordes moderados en xeral e fortes no litoral noroeste. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe. Mañán voltamos a Udos na radio de Marisol Rodríguez e de Tamar Ramos na televisión está Manuel Iris en a relación que nos falou Manuel Ángel Villa. Desfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.